Resulta que eu falando co Vello Seivane, o construtor de gaitas, este maravilloso que temos en Galicia, internacional, exacto. pois, falando con el un día, din, bueno, Mercedes, pero ti sabes cal foi o primeiro grupo, o que entendemos agora como formación de banda, que eles eran grupo, o primeiro grupo así numeroso de gaiteiros que existiu en Galicia? Galicia femenina y gaitera canta o reza entre los vetustos cruceros. Unha banda de mulleres ou de homes, da forma que tocaban as de Ribadeo, non había daquela, non. Pois sempre me contaba que había unhas meniñas de Ribadeo que empezaran a tocar a gaita e tal, que foran as primeiras en Galicia, España, posiblemente en Europa, as primeiras mulleres que conformaron pois un grupo grande, non? Falamos de unhas mulleres que fixeron, que eran unhas modernas do momento e que deixáronse ensinar e elas acabaron sendo unhas artistazas. Cando en Galicia non había máis que gaiteiros, empezaban os dúos de gaitas con segundas voces, de repente saen unhas mulleres guapísimas elas, todas vestidísimas, ca súa gaita ao lombo, tocando un unísono, perfectas, cunhas gaitas superafinadas e, bueno, a pegada está posta nos anos 60-65. Naquel momento, pois, era algo inaudito, nadie esperaba ver un grupo de mulleres tocando. Entonces, pois claro, ese era o fuerte de Saudade, que non había máis, eran únicas. Despois tiñan máis cualidades, por supuesto, tocaban todas moi ben, tocaban ao unísono, eso sí, non facían voces porque, vaya, non lles gustaba, non sei se o promotor, máis ben o promotor, sí. Pero tocaban ao unísono e despois desfilaban tamén moi ben, non vou dicir marcialmente, pero levaban todas o mismo paso, todas guardaban as distancias, era un espectáculo verlas, a verdad que sí. Entón, eu penso que eso foi o que las fixo tan especial, que non había nada máis que elas, eran elas, e listo. Entón, todo o mundo quería ver si realmente eran mulleres as que tocaban, era así. Por la mañana, la juvenil prestancia del grupo de gaiteras Saudade pone en las calles de Ribadeo una nota de grácil feminidad. La cromática alegría de su atuendo, original de la comarca ribadense, se suma a la euforia del ambiente, en que las brisas de la villa marinera hacen tremolar sus multicolores cintas, faldas y pañuelos como gallardetes de fiesta encendidos en sol. Éramos xente humilde, mandábanos a costura por a tarde, e despois de salir da costura era cando viñamos aos ensaios. Aquí por este barrio era todo, además, todo bullicio de gaitas, porque todo este grupo da zona bella era onde estábamos todas as rapazas. Pasábamosle moi ben entre nosotros, e logo tamén tiñamos a clase de música con don Ramón Fuentes. Eu sempre toquei do oído. A min enseñoume Maribeni, porque ela antes tocaba o tambor. E despois foi para a gaita e a min enseñoume Maribeni. Temos que desfilar todos ao mesmo ritmo, todos. Esa emoción de poñer os pés na calle e xa ver esa xente agolpada, piropeándonos e de todo, eso para min é que era unha maravilla. Entón, montamos no coche, veñen toda a juventud, todos, tirarse encima do noso coche. Gustaba muchísimo o grupo, gustaba muchísimo, aplaudían muchísimo. Ministro de Información y Turismo, que quiso subir de nuevo a Santa Cruz a última hora de la tarde para disfrutar de la fiesta, escucha al grupo de gaiteras Saudade con agrado e interés. Creo que aportou muchísimo, e tal vez se non fora Saudade, igual a música da gaita
hoxe en día igual non hubiera sido o mismo. Non cabe duda que dignificaron a gaita, además dun xeito porque, bueno, non é que fora aquí, por exemplo, no seu pueblo, que eran moi conocidas, pero en toda Galicia, en toda España, incluso internacionalmente, porque era un grupo que chamaba a atención. O primer grupo de mulleres, solo de mulleres, pues claro, era algo nunca visto. Entonces... Animou a moitísimas mulleres a non ter eses prexuizos e tocar en público, porque moitas facíano na casa, escondidas, non? Supoño que tamén animaría a moitas nenas pequenas a aprender a tocar a gaita, non? Eu penso que no seu momento unha liberdade para unhas rapazas maravillosas. É unha ferramenta musical. Logo, unha representación social para todas as cativas de Ribadeo e que as viran por aí adiante e dixen, tamén quero facer iso, non? O sea, eu podo facer iso, elas están o facendo, entón, as representacións sociais son importantísimas. El milenario sonido de las gaitas funde su arcaísmo con el ruido de los motores de los vehículos de hogaño que cruzan numerosos surcando las empalmadas rúas de San Roque y Villafranca del Bierzo, espina dorsal de Ribadeo.